E finalmente seguimos avanzando no calendario legislativo comprometido no debate do Estado da Autonomía. Hoxe aprobamos o proxecto de lei de universidades. Unha lei de universidades que xurde dun proceso de colaboración e de consenso con todas as partes implicadas, coas universidades, cos consellos sociais e coas organizacións sindicais. E que ven a pechar o corpo normativo universitario que iniciamos nesta legislatura. Por lo tanto, lograr unha maior empregabilidade dos titulados universitarios, primeiro obxectivo. Fomentar as titulacións de maior potencial no futuro, segundo obxectivo e terceiro obxectivo, todo potencial humano na nosa universidade, ten que enfocarse o crecemento económico e os sectores estratégicos de Galicia. Estos tres objetivos son os que conforman esta lei de universidades coa cual pechamos o calendario legislativo universitario nesta legislatura. O consellero